Ademais de condicionar a volta ao cole, o COVID está tamén a afectar as compras de libros de texto e material escolar. Algunhas familias retrasaron a encarga dos libros ante a posibilidade de ter que realizar o curso online. A xente que está en tema de libros de texto, hai como en todas as circunstancias, pois hai xente que non lle mediatiza eso e que pide os libros, porque se non os utiliza, pois os utilizan na casa, outros arreglanse e síntense ben servidos co tema online e, por tanto, as librerías estamos un pouco a remolque diso, como é obvio. É dicir, nós temos que ter plantexadas as posibilidades de atender aos nosos clientes en todos os sentidos. Con respecto ao material, a compra é gradual, prefiren adquirir o necesario a curto prazo e non para todo o curso. Ainda non temos unha valoración tal, porque claro, como o curso anterior rematou a medias, entonces a xente vai a servirse de parte do material do ano pasado, co cal o que pensamos é que o fluxo de ventas vai a ser inferior nese sentido, non? Ademais do tradicional material escolar, este ano incorpóranse ás listas da compra artigos novos relacionados co COVID, como os estoxos para guardar as máscaras de protección. Piden fundiñas, bolsas de plástico e tal, para levar un repuesto de mascarilla e todo eso. Sí, se nota que hai un crecemento ostensible desas peticións, sí. Malia os condicionantes desta peculiar volta ao cole, o propietario da libraría Ler da Pobra está moi satisfeito co volume de vendas e augura unha mellor tendencia conforme avance o curso. Non creo honradamente que nos vaya a menoscabar nada. Que habrá un descenso un pouco de ventas, pois sí que o habrá, pero creo que é perfectamente asumible, cousa que ao principio do COVID pois pensábamos que podía ser unha catástrofe, non? O sea, eu quero, o meu plantexamento desde logo é optimista e seguro que se tuvera peor seguiría sendo optimista, porque xa son optimista por natureza, non?